O Pazo de Goiáns converterase nun punto de encontro para a poesía coa celebración do terceiro recital poético María Mariño, unha cita cultural que reunirá alrededor de 30 participantes. A poesía volverá a soar este domingo no Pazo de Goiáns. O histórico enclave boirense acollerá a terceira edición do recital poético María Mariño. O histórico enclave boirense acollerá a terceira edición do recital poético María Mariño, unha iniciativa que rende homenaxe á escritora a que está especialmente vinculado este espazo patrimonial. Espero que teña unha boa repercusión, que a xente que acuda, facerlle chegar a poesía intimista, esa que fai vibrar a xente, e que sepan que hai formas de facela linda, non? O recital continúa consolidándose edición tras edición. Segundo explica a súa promotora, Anxos Castro, a iniciativa naceu hai 3 anos cun grupo reducido de participantes e nesta ocasión contará xa coa presenza dunha trintena de persoas. Fai 3 anos que comezou esta iniciativa e, fomos medrando pouquiño a pouco, poetas de toda Galicia. Empezamos sendo 14, o ano pasado fomos 22, este ano xa chegamos a 30. A actividade desenvolverase en 2 sesións ao longo da xornada. A primeira dará comezo á 1:15 da tarde e a segunda celebrarase a partir das 5:30. É un recital poético adicado ou donde pretendemos homenaxear a María Mariño e englobámolo no entorno do Pazo de Goiáns, como non pode ser de outra maneira. Este recital vai empezar o día 7 de xuño, a 1:15 da tarde. Teremos unha xornada onde diferentes poetas nos recitarán de diferentes ámbitos da nosa contorna poemas intimistas e que nos farán ter unha xornada animada. E despois faremos un descanso ao mediodía e retomarase este recital ás 5:30 da tarde. Dende o Concello de Boiro animan a veciñanza a asistir a esta cita cultural que busca chegar a poesía a todos os públicos e poñer en valor a figura dunha das grandes voces da literatura. Invitamos a todos os veciños e as veciñas que lle guste a poesía e ao que non lle guste a probar, a escoitar estes poemas e a que a xente lle pon ese sentimento, xente normal, corriente da calle, que lle ilusiona a poesía e que pon moitísimo empeño en que esta actividade se celebre. O terceiro recital poético María Mariño volverá a converter así o Pazo de Goiáns nun escenario para a palabra e a creación literaria, nunha xornada aberta ao público e pensada para gozar da poesía nun entorno único.